Eu son bienvenido Durán Diego, vivo aquí nas Mariñas, nací en Nobreza, que pertence ao Ayuntamiento de Oia. Vim para aquí aos 4 anos. Vivín aquí sempre, aquí non, mais ali adiante, a 2 kilómetros de aquí. Bueno, de pequeno creeme bastante ben porque tiñemos unha tienda e, claro, sempre había algo máis que comer que noutras casas. Creeme nunha casa que temos aí arriba, xunta á iglesia. Cando era pequeniña, que éramos pobres, e andaba descalza, cando chovía por aquelas pedras, era de terroño, non era daqui. Éramos pobres, e andaba descalza. Eu, naqueles tempos, bebíase mal. Había que ter unhas zapatillas para todo o verán. Aquilo non había nada, de nada, de nada, de nada, de nada, de nada. Non había nada, aquilo era unha fome. Que non volva máis aquilo. Criámonos moito máis pobres que agora, había que andar co ganado, había que leválas ao monte, logo á tarde ir buscalas. As cabras eran moi malas cuidalas e que non entraran nos campos. Naqueles tempos pasouse moito. Nosos pais e nosos abuelos pasaron as de Cristo. Polo menos nas aldeas, Sí, moita fome. Traballar moito, andar atrás das vacas, descalzos, rotos, desnudos. O que podía, un pequeno que podía fer algo era aproveitado para tudo. Porque antes labrábase co arado, iso cambiou moito. E despois había unha grade para aradar. E o pequeno xa iba detrás da grade cunha vara para que as vacas anduveran. Naquele tempo era tudo moi aproveitado. Vivíanos nunha casa que era de Nieves, chamábase a dueña Nieves, nun baixo, e nun colchón de palla. Unha vida dura, non? Íbamos a plantar pinos a Jaroba, lá. Salíamos ás 5 da mañán, con 2 xurelos nunha tarteira. Ás 10 da mañán xa comíamos unha fome padre. Eu era pequeno, levantábame, o meu carro era de marchar xa corrajados, coas ovellas para o monte. Logo despois, dese choi, pois, ás fincas, a traballar nas fincas. Labrar, botar abono, esterco, cabalo, cargar os carros, e carretear. Chovía, que ventara, que fora calor. Había que traballar. Nós aquí fome non pasamos, niñunha. Porque o ter, antes decías así, o ter millo no canizo e porco na salgadeira, nós comíamos. Bueno, eu tuve unha vida bastante fastidiada porque morreu o meu pai cando eu tiña 9 anos, éramos 5 irmáns, non me dá vergonza de ningún dicilo, que vivimos bastante mal, pero sempre tivemos o comer. Miña nai era unha muller traballadora que compraba e vendía de todo cuanto había e nós meteunos por ese camiño, comprar e vender. Collíamos os coellos, levábamos a Vigo nunhas cestiñas que había e pola plaza para baixo a vendelos a plaza de baixo a Vigo. Era temible aquilo, non? Viñan os vellos de Varedo coas vacas para aquí para pastar as vacas, e traían un cachiño de pan, a colla de millo, máis un cachiño de touciño crudo, e ao vir de volta, ven a cama o fillo, daban xa colla ruída, non? Só a colla, porque non tiñan dentes, aquilo todo babado. Dos vellos, non? Pero iso foi unha alegría para nós, iso é temible. Non, joder. É onde iban a hacer na cama en Padornes. Ou no Chanza. Antes non íbamos ao sanatorio, ni a nada. Incluso hoxe hai os hornios, como se chaman, pero bueno, nós falamos aí o canizo. As espijiñas todas botábamos no medio da sala, chamábamos a sala, onde as comía, e dormíase todos, alrededor, cada un onde podía. E dormía, ou tirábamos, collíanos os meus irmáns así no colo, pumba, dejábanos caer en riba das espijas, levábamos cada trancazo na cabeza que non llora.
E nós, claro, criámonos na casa con nosos pais, aquí no Arrabal. E andábanos polas calles, e andábanos por aí, cando fomos máis grandes, pois andábanos a traballar. E, bueno, vivimos a vida así, non? Íbamos a Groba a plantar pinos, salíamos ás 4 da mañá ou ás 5, traballábamos como negros. Puñanos en fila, 20 ou 30 en fila, así como unha mile. Viña un fulano, prrr, todos en fila. Prrr, aixada no lombo. Así, aixada ali, ao mellor medio minuto aí. Prrr, padrón, no chan, aquilo, pegaban as pedras, as aixadas marchaban por un lado, por outro. Foi temible iso. Era unha ditadura. Viña a Guardia Forestal con un rifle todo. Para aquilo era lexe. Tiñamos un medo, joder, era así a cousa. Eu moitos recuerdos de 3 meus irmáns ao lombo, no colo, xa andaba torcida. E logo traballar, lavar e fregar e tudo iso. Eu teño 83 en maio, faz 84, o 1 de maio. E nací no 35. Nací no ano 30, un 28 de junio. Chámame Delia Martínez Losada. Non corras tanto. Bebiuse algún sempre houve aí tres casas que o pasaron mal. As outra non, porque tiñamos un rabaño, ou tiñan, eu non, porque non nacía, tiñan un rabaño de cabras, tiñan un rabaño de ovellas, tiñan un bando de vacas, criaban un par de porcos, traballaban moito porque tiñan que coller millo para esos bichos todos, e non, pero outros sí, que non tiñan, as vacas non eran deles, eran dos feirantes da ganancia. E claro, criaban os touros e a mitad era para a mitad, o que cuadraba. Meu pai foi á guerra de África. Tuvo 3 anos alá, sin vir á casa. Dormían no xan. Tiñan o piso era de cemento. Dormían no xan. Cando viñeron, cantaran estas cancións. Adiós África traidora, matadora de españoles, que tienes un cementerio en todas tus posiciones, subiendo y bajando cerros descalzo y medio desnudo. Así me pasé 3 años comiendo los trompos duros, hechos de sacos de tierra y piedras mal colocadas. Así me pasé 3 años sin dormir en una cama. En todo que he recorrido nunca pude conseguir, ni en un baile divertirme, ni en una cama dormir. La marea de subir y la marea de bajar. Un barco veo venir y me tengo que embarcar. Aunque la mar sea grande, no me tengo que asustar, porque somos los chicos que venimos de África cansados de pelear. O día a día era cando se podía traballar, senón íamos ao colego. Cando non chovía, se chovía moito xa non podíamos, porque nós tínhamos que ir de Xigente a Torroña a andar, por un carreiro que había, non nada de autobús ni nada. E o día que chovía moito xa non podíamos ir, onde íamos? Chábamos a Torroña, o mesmo como se nos tiraban no río, molladiños todos, entón xa non ibas. Pasámoslo moi mal, de moito traballo. Éramos pequenas e papá xa nos levaba a sachar as fincas porque non había sachadora nin sementadora. Éramos pequenas, e xa nos levaba a sachar o millo. E decíanos el, basta que non cortete o milleiro, o demais cortai todo. Éramos pequenas. Entón pasou un señor por ali e dixelle así, Manuel, ai, Dios mío, como tes estes fillos tan pequeniños aquí a traballar? E dicille meu pai, o traballo dos críos é pouco, pero que non aproveite un louco. E así levábanos moito traballar cando non íbamos ao colegio. Ao colegio non nos quitaban de estudiar. Pois eu, de raparigas, chegábamos da escola e marchábamos para o monte, ou a leña ou a buscar brota, para botar nas cortes. Despois, no inverno, as cañotas. Iba papá a quitalas e nos corcestos a buscar. E despois puñamos na lareira, como se chamaba, lareira así todo por detrás para que secaran, porque no inverno estaban molladas as cañotas. Fallamos costilliños delas. As cociñas non tiñan fallado. As cociñas non tiñan fallado.
Aquilo estaban, mirábase para arriba, aquilo estaba negro como a farrosco. Como é isto? Como é isto? Bueno, bebíamos, fome nunca pasamos, porque meu pai mataba unha cabra, mataba un cerro e comíamos como lobos. Non, fome non, na nosa casa fomiña non pasamos nada. E meus abuelos, que me acordo moitas veces de estarmos na casa, na ventana, o mellor, e meus abuelos pasaban alá por baixo, e o mellor estábamos a felo cocido. E chamaba meu pai, meu sogro, vide para cá que estamos a felo cocido. Acórdame como se por ahora. Sí, sí. Nos, para ir á escola, tiñamos que ir arriba ao pueblo, desde a carretera arriba. O día que chovía era un pouco difícil, e existo así. E para fazer a compra, íbamos á Guardia, ao Rosal, que tiña, daquela había racionamiento, e íbamos a buscar que nos pertenecía. E viñamos todo polo monte, que agora hai carreteras, pero daquela era carregueros e monte. E foi así a nosa vida. Eu tiña 5 anos, xa quedaba con ela a atender dela, a ola do caldo encima do trepieiro, e mamá máis papá a traballar po campo, e eu a cuidar da miña irmán e máis do caldo, para cando chegaban. Non había outra cousa, tivemos que andar así. E comer, non pasamos fome tampouco, pero comíamos daquela maneira xurelos salados, lañados, e salábanos nuns barcales de madeira, e despois botábanos de mollo en agua, e despois a cocer aquilo con cebola e a comer aquilo. Cando viñamos da escola, dicía o meu irmán, «Boh, xa hai xurelo cocido hoxe, xa hai xurelo cocido hoxe», porque estaban como arranciosos, pero tiñamos que comer, non había outra cousa. Moi ben. Eu da raparía pasei no ben porque o que faíamos era xogar. Empezamos a traballar despois de salir da escola. Despois, sí, traballar na casa, vamos, aquí no noso, na hostelería. E cocían verduras, sempre verdura, con a rabán de patata. E dicía meu irmán, eu non quero erva, eu non como iso, eu non quero erva. Chamaba erva xa de tanta verdura que comíamos. Coitada, non volveu, foi para Venezuela e morreu alá, non volveu. Sí, sí, unha escuela, ainda era na casa da señora Adelaida, do Rodollo, alá embaixo, sí. E andábamos así, porque outra cousa non había. Eu, por desgracia, fun pouco á escuela, fun solamente hasta os 12 anos, saquei estudios primarios, porque era daquela moi lista, agora son moi torpe, moi tonta, e como había que traballar, non se pudo máis ir á escuela. Pero, bueno, eu defendíme ben toda a vida e voume defender. Na escola fun de 7 anos, fun a 2, a unha casa que está en frente, e depois fun a outra, hasta os 14. Pois... Había pouco. Eu, o pai dela, quería moito, porque el foi de moi joven para Argentina, que alá tiña familia. E ele estudiou alá, e despois a nos daban na escola, el de noite, e non cobraba. O profesor, tuvemos varios. Hasta hubo algúns de Brujeira, algúns que eran bastante adiantados na... Tuvemos Gilberto, non te acordas, Lena? Eu fui con Gilberto á escola de Brujeira. Os que querían ir aí, á casa, íbamos, el dábanos a escola, porque el sabía moito, Sí, el sabía máis que algún maestro, sí. Dei unha maestra que era moi boa, de Asturias, porque naquele entón nós fomos a algunha escola que non era de maestros, e non sei, era un que sabía algo, que aprendera algo, porque aprendían cos curas, aprendían bueno. E daba a escola, eu non sei. E a nos dábanos doña Maruja aquí na casa da Concha. Vine á escola aquí en Brujeira. Aquí en Brujeira, sí. Era moi boa señora, moi boa. Pa que te vou dicir, moi boa. Pero no mellor sempre nos quedaba dormido. Ahora que sí,
Eu sempre lle supen a lección de catecismos e de enciclopedias e todo eso, todo de memoria, que había que dalo. E despois, as tardes, rezaba o rosario todas as tardes. Eu fui á escola dunha muller que pouco sabía, non sabía, pero estaba á escola. E o meu home deu escola tamén, pero naquela eles sabían máis que as que nos daran a nós. Que nosa escola foi en baixo, na punta de baixo do pueblo. Bueno, non en baixo aí donde están os traleiras, pero ali estaban as escolas. Empecé no cole cunha profesora que se chamaba Doña Delia. E abaixo estaba Don Remigio. Entón, os colegios estaban divididos. Había unha rede, abaixo os rapaces e arriba as raparigas. Recordo con Doña Delia que empecé moi ben. Tiñamos un día de costura, facíamos bordado. Bueno, da escola iso que era, eu por menos era unha burra, falando claro. Non sabía nadita. Tías unha maestra que se iba ao mostrador, pero chamarte ali non te chamaba para nada. Tu non foste doña Maruja? Fun, sí, sí. Non te chamaba para nada. Se queríamos ir a ler a lección, íbanos. Non queríamos ir, non íbanos. Eu de 12 anos e medio xa salín da escuela, por culpa de que marchounos un maestro que tivemos aquí moi bon, e marchou para a Guardia. E despois, estábamos ao mellor 3 meses ou tal, le viña un interino, estaba ao mellor 8 días aquí e tal a cual, se volvía a marchar, se quedábamos sin profesor outra vez. Don Vítor. Don Vítor foi o que... Pero eu tiña 12 anos e medio daquela ainda. E despois, claro, viñan as profesoras, ao mellor os días, tamén tuera Moreira. No colegio había que tratar moi ben sempre, porque estudiaba sempre, era moi estudiona. Nunca tiña que mandar a traballar. Eu aprendi bastante. Eu tamén, cando éramos pequenas, que íbamos á escola, que non era colegio, era unha casiña. E non tiñamos nada máis que un vestido. E lavábanos o vestido o sábado á tardiña e colgábano metido por unha canela polos brazos así e a secar coa luna e o vintiño, secar para no outro día levantarte para ir á misa o domingo co vestido. E despois toda a semana co vestido. E o sábado volver a lavar o vestido. Ai, castiábanos. Cando non sabíamos a lección de rodillas ali, diante do pupitre e algunhas veces coa regla nas uñas tamén. Había un que mandaba buscar ortigas ao río para ortillar as pernas. E cando lle boirábamos a Lelita, porque non nos daba pan de trigo. Bueno, pero iso vos era ese que contábamos aí. Sí, dábamoslle de millo un anaquiño e ela dábanos de trigo, pero éramos máis os que queríamos os de trigo que os que querían de millo. Hombre, tamén as pixingas. As pixingas tamén sempre, claro, tiñan panadería e tamén levaban pan. E nós levábamos pan de millo e como queríamos, elas querían de millo e nós queríamos de trigo, pois cambiábamos o pan. A pedaciños, un pedaciño tú, outro pedaciño, outro, e a dar pedaciños para que nos deran. Desde logo pasáronse negras, que non volva outra vez. Unha que era de máis ou menos de cando a min, Tina, Dios lle perdone, a da molinera, e estaba na casa de Pixinga, iba a postaurarles cor vacas, e eu tamén estaba acá arriba, ainda acababa de chegar, e se dicía, a mí non me queren, que non me traían nada de comer, a mí non me queren. E cando lle viña a comida a Tina, eu iba pexinta a Tina, rezolle todos os días, se fallo algo, fallo, se non fallo, non perdo nada. Pero un espicho de feito, comía eu co espicho de feito que lavaba, dicíame, come patatas, sabe? E bacalao, que levaba unhas rachas de bacalao, porque había tienda, e había, pero eu tamén as pasei moi... Cada día non, por iso. Pouca escola, porque eu o que máis aprendín foi a escola de noite. De noite iba a traballar e logo íbamos á escola deste tal Don Santiago, presentaron aí. Bebía aquí nunha casa aquí ao lado e dábamos escola aí, a min e máis a outros compañeiros. Eu era moi traste. Era moi mala. Era pior que os rapaces.
Bueno, créeme que os rapaces, claro, todo por ali con rapaces. Pero era moi mala. Se me acordo unha vez, o abuelo desta que marchaba, Susan, estaba ali en Rondelo, no porto de Rondelo, non sabrá, non sei se sabrás ou non. Estaba el ali cas vacas, e collín traelle pedriñas. Aquel home berrejar, era unha sirena tamén as dúas boas. E aquel home berrejar, e nos traelle pedriñas. Eu era moi mala, eh? Trastadas facíanse moitas, pero malas non. Son máis malos agora para a miña idea que éramos nós. Trastadas non, sí, tirar pedras uns aos outros, mollarse por aí nos reos. E había que aguantalo así. Despois, claro, despois había maestros que eran máis bo de levalos, porque había os sinvergüenzas, había rapaces sinvergüenzas. Tiña aquelo de que, se non era bo, pois logo te puña para ali de rodillas contra a parede. Os rapaces de riña eran moi malos como todos, que nós tamén iríamos. Tiraban hasta bosta, caca das vacas. E iba a devolvela ás nais e collía o pan, o que traía manchado, sí. E o panadeiro raspaba a abasadora e faía así un boliño de masa. Tirábamos ao forno e ainda non salira do forno e xa estaba eu a comer. Pelaba que tiña a rabia aquele boliño de pan. E que bo era, Castigaban máis ben aos chavales, aqueles grandes que eran moi malos. E acórdame que dous, que eran daqui de Torroña, xa morreron os dous. Eran os máis vellos e eran os que máis sabían. E a mí mandaba Moncerrado, e eles tiñan o banco deles, estaba Moncerrado aquí e eles aquí. Eu miraba para eles, eles tiñan o que eu tiña que ver problemas, tiñan anotado o que tiña que escribir, eu non tiña que pensalo. E os mestres non sabían nada. E despois, castigábanos a eles, porque eran malos, e mandabanme fora botarlle areia pola ventana para dentro, na pedra da ventana para pôr os de rodillas, botaban-lhe pantalón para poñer os de rodillas. E eu, agora acórdame, mira se era mala, que en lugar de botarlle a areia fina, escollía daquelas pedras máis gordas. Escollía daquelas pedras máis gordas e botabanlle na pedra para que eles puxeran ali de rodillas. E agora moitas veces penso iso, É verdade, Había un que lle chamaban Don Víctor, era moi nervioso. Enseñaba moi ben, pero ou non quedaba nas cousas, ao preguntarme, non me acordaba, bomba. Tiña unha resliña e tal, nas puntas das uñas, que soplaba. Esa era a cousa máis bonita. Don Víctor, aquilo dábanos leña, pero quería que aprendéramos o que el sabía. E había que cantar o carnaval todos os días, Non, iso nada, pero quero dicir eu, aquel señor era tan bueno, que todo o que sabía el quería enseñar aos rapaces. Levábanos Alvarito, que foi alcalde, a máis o irmán deste, Pucho, a máis eu, éramos dos máis novos da cuadrilla. Aqueles máis grandes, nós éramos máis pequenos. Levábanos 3 veces ao encerado, ele explicándonos o problema como era. Aos 3 días había que facelo nós, pero só os 3 días non se facía, cachetazos, os levábamos ben, pero ben, de verdade. Pero é para que aprendéramos. Bueno, vou dicir unha cousa. Había un chaval que lle gustaba moito as mulleres. Deitouse no rego da agua para mirar as pernas nunha rapariga. Deitouse no rego, pasaba a agua por ele e meteuse no rego da agua. Porque o mestre tiña unhas fillas e as fillas eran as artistas de tudo canto pasaba, pagábamos os rapazes. Chamaban os rapazes para dentro e ele puñese detrás da porta da escola e o foron pasar, brin, e plan, pero era un xido. Ao sonar co bimbe. Eu era algo máis, xa máis agudo que os outros, eu agachábame para baixo. E non apañabase, non había forma de librarse dele.
chamai Don Severo. E así, foi así, e logo íamos á escola, o día que íamos, viñamos para a casa, e logo tiñamos que ir había que ir Carvacas, había que ir Casovillas, había que ir o Zartoxo, era o chollo que tiñamos nós. Nos colegios había moita disciplina. Se non lle sabíamos encuadrar unha lección ou unhas cuentas, pois a terminación da clase dejábanos encerradas. A maestra cerrábanos a porta e fechaba. E daba unha veciña. E dixo, hasta tal hora non lle abran a estas que están aquí encerradas. Algunha meteron no cuarto do año ali toda a tarde. Pero bueno, éranos todos así, todos iguales. Eu tamén fui á escola con esa mesma mestra, pero iso fora con outra. Unha outra que tamén se chamaba Doña Maruja, pero que ela aprendía moito, era moi... Tiña unha tía que eran maestros, eran curas os tíos, e aprendía moito. E tamén, aquela aprendía moito, esta outra non aprendía tanto, pero claro, pasábase o noso tempo e non quedábamos, adiantamos pouco. Despois a traballar, claro, como había que traballar no campo. Aunque vivo junto al charco, no vivo en una laguna. Aunque soy hija de pobre, no tengo mancha ninguna. As que éramos da cada parte do mogollón, chamamos o mogollón esta zona de aquí. Pois íbamos contra as que de Sarraseca, da iglesia para lá, e tirábamos unhas polas outras. E dicíamos nós, Sarraseca, non. Vos da cá e vos da lá somos tantos como vos. Matamos un carneirinho e os cornos son para vos. Sí, bueno, xogábamos todas xuntas, pero despois, por fastidiar, pois tirábamos as da lá, tirábamos para cá, as da cá, tirábamos para lá. Pero lavábamos en todas, sí. Él ya sabe. El día que tú te casas, ese día yo me muero. Se juntará en la iglesia tu casamiento en mi entierro. Cantábamos. Oliveira ben plantada, ben parece oliveira. Unha moza ben casada sempre parece solteira. Como quieres que la hiedra en el invierno se seque, como quieres que olvide a quien he querido siempre. Bueno, eu creo que tenía por aí 7 anos ou por aí, porque era moi pequeno, moi pequeno. E mirei vir a miña abuelo e viña cos bois, e eu escondíme, iba a prender antes a ver, por piso, broza que había por ali, non? Entón eu non era directamente ao palleiro, pero prendinlle e tiraballe pedras. Entón, ao tirarlle as pedras, a broza saltaba e saltou ao palleiro. Escondíme de mon, xa me perdía. A ver, e despois escondíme, porque mire, pasou ao palleiro, empezou a arder unha... A ver, a viña da veciña, diante da casa, todo, aquilo é enorme, por sabes como un palleiro dese. A ver, e despois escondíme, despois vexo tocar as campanas, corría a xente, a coller agua no río, ali na fonte, porque eu miraba, e debaixo a viña unha viña moi baixa, e encontráronme, pero despois encontrarme xa de cando a mamá estaba desmaiada, estaba todo, porque dixeron que fedía a roupa, e que a ver, que había morto queimado eu ali, unha veciña deulle por decir iso, a ver, a difunta mamá, claro, bueno, recórdome, cando me encontraron, enseño do viajante, o difunto Asen, foi o que me tiña no colo, encontrou este padriño de Alecio, do Mollón, e o que me encontrou, ali entraba a viña escondido, eu, ao lado meu, a cuanto a 2 metros, pasaba a xente correndo cos caldeiros de agua e todo. Nada, así foi, o problema foi o discurso que lle di a mamá. Todos rapazos do pueblo. A escondites, que nos escondíamos, ou a pica, ou a corda. Andaban a xogar todos. Os rapazes xogaban todos xuntos. O que máis me gustaba era andar á corda. Eu saltaba moito, gastaba moito saltar. Cando éramos pequenas, á corda, e os rapazes, cun armo, aunque fora dun barril velho,
Faían eles eu que sei, nada, non había un moneco, nin había nada. Nós as monecas faíamolas dun carozo. Viñan unhas primas miñas de riba para baixo a xogar con nós. E xogábamos as boliñas, saltar a comba. E non había, hasta un xogo que hai que de rapaces, que non é de raparigas, que se chamaba o Inque, con uns paus afilados e pinchábalos. Daballe forza, pinchábalos, e logo o que ganara, pois, eran os xogos que había. Puñamos un trapo e pintábamos os ollos. Así, nada, non había nada. Aí abaixo fíxose dunha ocasión, e aí onde están os árboles por varias ocasións. Se facía a cousiña do xogo das bolas. E os máis pequenos, que non mandaban as boliñas, andaban a pica, saltaban dos pasos. Mira, nos aquí alrededor do cruceiro, agora non que están enterrados, hai 4 postes. A brasiña do lume. Ves? A brasiña do lume. Andaban os rapaces. Tirabas un pañuelo nun poste e dicías, bueno, brasiña do lume. Ibas correndo a ver quen chegaba antes a coller o pañuelo. Era que se xogaba. Os xogos que había, muller, vaya por Dios. Non, xogaban os chavalitos, xogaban aos bolos, xogaban a pelota, e nós pois andábamos aos casados. Puñemos unha moneda no medio da man, e entonces unha iba pasando e dicíanos, queres a teu home por esposo? No. E a outra, queres a teu home? Sí, quero. E así pasábamos a tarde, sí. E moito cando íbamos ao colegio. Desafiábamos unhas ás outras. Aunque seas buena moza, no te lo presumas tanto, que también las buenas mozas pueden quedar en blanco. Cantábamos unhas ás outras, cantábamos cancións. O primeiro calzado de xa un pouquiño algo para a rapariga máis grande. As cunchas de gaseosa. As cunchas de gaseosa estábamos de un cordel por cada lado e nós o que queríamos era que nos tocara o tacón. A hoxe non queremos tacón nin rabo, que xa non nos pode usar daquela cuncha das gaseosas. Pero, mes de polas, boca abaixo, puñamos as bocas arriba, trababan nos pés, porque tiña un bordo, pinchaban, dixen, eu isto non pode ser. Entón, despois, puxamos as boca abaixo, entón tacunaban, rascaban así polo chama, presumíamos nos que cunchas das gaseosas que nin Dios. A mí non me dejaban ir á escuela para que fora con él. E antes non se levaban bolsos, levaban as saquetas. E na saqueta eu levaba algo de comer, fruta ou galletas ou o que fora. E dicíame meu abuelo. Entonces eu, antes de chegar á beija, xa abría a saqueta e puñame a comer. E dicíame el, Delia, cuando yo era jovencito que iba con el ganado, comía la merendita antes de llegar al prado. E dixen eu, dime iso por min. Entonces eu xa lo esté, dixen eu. Daquela hasta non había leña, íbamos a leña, e alá íbamos co ciciño de leña, e antes de chegar a opámoslo, sabes, para que medio encastillado, para que aumentara, pero miña nai era unha dictadora, carajo, non entendía a normalidade, e dice, non vaciar a leña sin mirala eu. Dice, pero aquí hai trampa, dicía ela, aquí hai trampa. O que pasa é que os meus pais eran abuelos de todo o arrabal. Todos chavales de o arrabal iban pa nosa casa, abuelo pa aquí, abuela pa lá. Eran abuelos de todos os rapaces. De todos. Pero acórdame da miña abuela estar de rodillas diante de mí, que eu estaba máis mala que a boa sempre. E ali dormía de rodillas xunto a mí. A miña abuela, E por quê? Por que ia para a cama? Porque tiña fiebre, eu estaba maliña, e ia para a cama. Eu de pequena fun
foi unha miseria, sempre con fiebre, sempre mala, sempre... A miña abuela non pa. O que ela aprendemos a cantar, aprendemos os reis, tudo iso aprendínos ela. Que ben cantaba, Dios mío. Íamos á noite a follar, porque antigamente aquí, bueno, aquí eran todos lados. O millo, traíalo no carro, daquela había o carro e as vacas. E tiñamos uns alpóns, e traíalo para ali, e logo, á noite, ibas para ali a follar. Porque logo de follar era a noite. Encher o cabanón de millo, e logo da noite a refollar. Ibas, ao mellor está ás 12 ou a 1 da mañá, ou está ás 3, como cuadrara. Ali, veñas falla que falla, unhas veces refollabas. Daquela non había tinóns, eran cestos, chamalle cestos, unhas chismas que se feían de madeira, eran así, chamalle cestos. Levábalos ao canizo, outras veces quedaban ali, refollabas para un monte, e logo outro día escollíalas e levábalas ao canizo. Eu tiña 7 anos e xa andaba a sachar con eles. 7 anos. O primeiro traballo foi ir aos percebes, pescar, non? Coller lobinas para vender, e todo iso, non? Iso foi o primeiro que empezamos a facer. O campo era o noso, non? Porque era o noso traballo no campo, non? Para arriba, para baixo, logo, recollías os frutos, collíase millo, espigas, collíase patatas, collíamos reixóns, collíamos desas todas as cousas. Collíamos lechuga, collíamos repolos para os suministros, para comer durante o ano. A matanza dos porcos celebrábase igual con un día dos grandes festivos. Había que ir buscar o feito para logo tostalo. E despois a matanza, despois matábase hoxe e desfaíase mañán. Colojado o porco, que nos pasou a nos aquí unha vez. Colojamos o porco, pero o porco rompeu aquí, caiu po chan, chegamos ali e faltaba o porco. E como hai oscuridade non se miraba. Roubaron o porco, estaba no chan. O porco antes matábase, non é como agora. Antes matábase no carro e ao mellor había que estar 3 ou 4 personas. Porque había porcos que botaban aro na casa, pero ao mellor tiñan así unha anchura. E daquela mantíanse os porcos a millo. Mantíanse os porcos, e un porco, baixo houve algún que iba a andar e non miraba. Isto tapaballe a vista. Entonces engordáballe, pero eles, polo tento, non se perdían. O abuelo de aquí, o abuelo de Cesárea, era o que mataba, por regular casi mataba el todo o pueblo. No, na nosa casa sempre, primeiro mataba o padriño meu que era da lá, e logo mataba o meu pai. Sí. Eu mirei matar, colojar de dúas maneiras, colojalo polas patas e abríanlo colojado, sacaban as tripas colojado. E despois, deitado en riba dun banco, como temos nós aí un banco, de porco deitado, abríase desde riba a baixo, de diante a atrás, faíaselle o codo de atrás, sacabanse as tripas, e despois as tripas esas iban a lavar, lavábanas as mulleres, así nos lábanos aí nun pilón que temos aí, e esas tripas van para despois fai a zorza. Fai a zorza, hai que lavalas e quitarlle por dentro iso que ten como unha grasilla. E nós matábamos o porco, no día de matábamos, non? E nese día faiamos unha comida da matanza do porco, o sangre que se quitaba cocíase. Aquele sangre que lle quitaban ao porco. E logo guisábamoslo con arroz. Matábase o porco e o sangre iba para chamábamos un lebrillo, unha cousa de barro así grande, non? Así baixa, así. E o sangre, botábase para ali o sangre, non? E despois cuajaba, entonces faíase así uns cortes, así, e a cocelo. E a primeira comida que se faía do porco era o sangre ese roto xa, non? Con arroz. As fuentes de arroz, e veña ali a comer aquilo, era ouro. Sí, a sangre facíanse fillós, e había quen facía iso tamén con ela. E despois chourizas, enchías a zorza, porque antes había unhas zorceiras, que non sei se viñan da parte de Sevilla,
eran de barro, pero eran ben feitas. E iso enchese de grasa. E máis botábamos un chisquiño de fígado, daquelas miudezas. E logo na nosa casa sempre houve ese costume, xuntábamos estes e máis nós, e faíamoslo cocido, e máis filloces. Era o que comíamos. O día de matar o porco comías o arroz e o sangre. E o outro día de desfaer o fígado e o unibistés, estés do lombo. Era moi bonito. E miña sogra tiña un porquiño para matar pequeniño, pero era unha gracia de Dios aquel porquiño que lle compraran, non sei a quen lle comprarían daquela. E entón, miña sogra xa tiña a viña quente para causiñas, para lavar as cacharriñas ou para que fora. Meu sogro, coitado tamén, como era así un pouco algo tal, dixolle tío Juan da carreteira: compro tú eu, Antonio, chamamos Antonio, meu sogro, e abra a porta e veña que xa te boto o porco para lá. E miña sogra ca viña quente, quedaron os fillos todos por riba das paredes que iban a comer o porquiño, e comeu o viciño e a nornada. Bueno, nornada a mí non me tocaba ainda daquela. Vendeu, pero coitada, estaban eles a esperar polo porquiño, que tiñan unha gracia de Dios e nada, e meu sogro quedaron todos a churar, o rapaz Julio di que estaba en riba da parede da xastra, o coitado, a rabiar, porque estaban a matar o porco, estaban a fer unha festa. Se aproveitaba todo do porco tamén, todo. Desde moi rapaz, moi pequeno. Cando fixo faelo fácil, eu que sei, ainda non fora a 1000 ni nada, que de 15 anos para arriba xa empecé a rapar ovellas e iso rapábamolas todos nas casas. Cada un adiantaba o que podía, porque non todos somos iguales no traballo. Pois, eu que sei, había que amarralas, metelas en riba dun banco para que non fastidiar o riñón, e empezar aí tú a triscar, nunca levan tirarlle do pelo para arriba para non cortalas. E era fácil. Algún era mala, que saltaba moito e había que amarrala ben, amarraballe as patas. Non era daquela moitas, non. Non chegaron a 100, creo que nunca. Cambio agora tiñamos casi 300. A cortallo está a 14 cada hora. Pero o meu padriño casi me ganaba, que le que adiantaba, viñan tratantes polas portas e levaban un de Tebra, un fren de Sabariz. Compraban, Eu era máis un hermano gemelos. Por desgracia, falleceu. Tuvemos no ano 63, no 1º de enero do 63, ingresamos na Mide, en Ferrol. Despois viñamos para a Escola Naval Militar. Ali fixamos o período de instrucción en Ferrol e despois viñamos para a Escola Naval Militar de Marín. E claro, estábamos os dous, entonces nós, por desgracia, fomos pouco á escuela, pero pillería, bueno, entonces que acordamos de pornos un nunha guardia e outro noutra. Estamos os dous na mesma guardia, non? Entón, dixo eu a mi irmán, mira, se un día nos chegan a arrestar, porque daquela había moita disciplina, non como xe un día, hoxe pasan de todo, e entonces aí había unha disciplina de carallo, e digo, vamos a pôr unha guardia e outro noutra, así por si un nos arrestan, porque nós xa tiñamos oído que ali pola miña se te arrestaban, dice, vamos a pôr unha guardia e outro noutra. El tiña o 403 e o 402. Bien, era o número que tiñamos, entonces vamos, cambiamos de guardia, unha guardia e outra noutra, e de unha ocasión arrastaron a ele, estaba arrastado, que daquela pola mínima xa te arrastaban, arrastaron e dice, carai, eu tiña gana de ir á festa do Tecla á guardia, como vou a facer? E dixo, non te preocupes, fago polo papel dos dous e xa está, é como carai vas a fazer o papel dos dous, non te preocupes, ti deixame a túa tarjeta, que me quedou coa túa tarjeta, a tarjeta que tiñamos para salir, quedeme coa tarjeta dele, coa mirma, el á casa. El marchou para casa coa miña, porque el estaba arrestado, non podía salir coa dele, claro, está. Saliu coa miña tarjeta. Entonces, según saliu para fora, no portón de Carlos I, polas rejas, eu, collín a tarjeta para dentro, e quedeme coa tarjeta, que era a miña, pois me pedían. Tiña as dúas, tiña a dele, mas tiña a miña. Bueno, ela marchou, tal. E doutra ocasión tamén. Quería salir el, Franco de Ría,
que ia salir Franco de Ría, tiña unhas patillas do tío hasta aquí, se estaban formados, e dice o oficial de guardia, pero tú onde vas? Ao Franco de Ría. E que tú crees? Que estamos en la vida civil, estamos en la vida militar, non estamos en la vida civil. Vete a cortar las patillas e non te le voy a cortar con unha lima. Dicelle a meu irmán. Ben, meu irmán, claro, saliu a formación para a calle, e meu irmán quedou sin salir para fora. Dice, manda a carallo, mira que me pasa isto, que o oficial de guardia faime cortar as patillas. E como vou fazer agora? Non te preocupes. Esperamos así como 10 minutos ou así, cambio de roupa, vou ao oficial que había cortado o pelo no día anterior, eu tiña as patillas cortas, non tiña hora, presento un oficial de guardia e eu, sou meu oficial, e he cortado as patillas. E de así me gusta. Ala, vete entonces. Aí vai meu irmán para a galla sin cortar as patillas. Aí vai meu irmán sin cortar as patillas para a casa do caralho. E doutra ocasión tamén, ver ali, hostia, había unha disciplina daquela ali, mandaba carallo, nin suelo navada. Non había forma de salir para fora, de salir. Tiñan, o sea, non che daban permiso, nin hostes, sobre 15 días así, máis ou menos. Non había forma de salir. Eu, dixo, como carallo vou a fazer para salir? Eu, barrena. Entonces, daquela estaban arrando a panificadora ali en Marín, e viñan buscar o pan aquí a Vigo, a panadería aquí a Vigo. Entón viñan nun camión, e había uns carros con 3 rodas, dabanlle volta ao carro, coas rodas para arriba, pero non soube no camión, que viñan buscar o pan aquí a panificadora a Vigo, e dixo, xa está, xa descurrinou como hai que facer para poder salir da escola para fora. E vou máis 3 da mañá, antes de salir o camión para aquí para a panificadora para Vigo, entón lle volta a un carro, pero contra adiante, non contra atrás, do charro ao portón non tocares primeiro, ali paraban o camión e viñan os que estaban na Guardia Militar a mirar se iban no camión ou non. Pero eu xa con toda a vista púxeme contra adiante de todo. Dinlle volta ao carro, metíme debaixo do carro e eu calado. Coa mesma, cando arrancou o camión, saliu dali da Escola Naval, chegou ao portalón e dixo, bueno, estamos chegando ao portalón. Efectivamente, chegou ao portalón, ven mirar, ven atrás un militar, mira, eu escoitando todo, claro, debaixo do carro. Coa mesma, tira o camión, arranca. Cando chegamos aí por Pontevedra, dixo, bueno, máis ou menos calculei, debemos ir aí por Pontevedra. Eu lá empiezo a salir debaixo do carro con todo cuidado, e poñeme na parte de atrás. Cando o camión chegou á panadería aquí a Vigo, a panificadora, pois claro, o camión entraba así nunha chisme que daban para entrar os carros de frente xa para dentro, non? Quedaba o camión máis baixo para onde entramos os carros. Cando o camión estaba maniobrando para entrar, eu tiro, arranca, a coller o tranvía, o primeiro tranvía que viña para Bayona. Antes dos 8 se fun para mar para Bayona, non? Nos barcos da Sardiña, iba en bicicleta, viña, e aí xa non empezamos a pasar fome, aí xa empezamos a ganar algo. No monte era unha esclavitud, porque che daban, eu non sei se ganaba 3 pesetas a semana ou 7, xa non me acordo. Pouquiña cousa, non? Pero era moi duro o traballo. Eu fun ao traballo do monte. Eu non. Non, eu ao traballo do monte tampouco. Eu fun ao traballo do monte. Iban meus irmáns sí. Son uns cortafogos que había uns toxos tan altos como isto. Tampouco, non fun. Eu ao traballo do monte non fun nunca, nin eu nin miña irmán non fomos nunca. Os meus irmáns sí, pero eu e miña irmán non fomos nunca ao traballo do monte. Traballábamos na casa, íbamos ao mar, así, o carrapicho, como se suele dicir, mas o xerir. E así, traballar no campo, nas fincas. Aí había que ir a plantar os pinos ao monte, cando viu a repoblación. Eu acórdome. Meu padriño foi o primeiro guardia forestal que hubo. Era o pai de Alvarito, máis de Tetano, e deses. Era meu padriño. Montouse a repoblación. E íbamos a repoblación e traballábase 2 horas, pagaban 2 horas. Ao mellor traballábase 2 e non pagaban ningún. Cando foi do monte, iso do monte dos pinos, pois tiñamos un detalle moi curioso, porque cada un levaba o que tiña. Entón, ningún comía un pouco xuntos. Eu aquí, outro naquela esquina, outro lá adiante, porque pasábamos vergonza, cada un levaba, eu levaba un xurel en medio, iba a comer outro medio xurel, era lexe, non? Entón, pasábamoslo moi mal, así.
Eu de 13 anos, con 13 anos, fun ao traballo do monte, eu máis un hermano maior que eu, un ano máis maior que eu. Fomos ao traballo do monte, a plantar pinos. Pero, claro, fun ao traballo do monte tamén aos 15 anos, para atender a casa, para ir vivindo pouquinho a pouco. E cando claro, depois se mira que era traste, que me mandaban, unhas de Pedornes, mandaban ir así dereitiña, sempre un buraquiño, se Monte de Pedornes está cheo de pinos agora. A plantar pinos, a plantar pinos. O Pedornes, no, oi, eses todos. E mandaban ir sempre subir por un... Eu de primeiro, non? Ter un buraco sempre feito diante. O meu buraco sempre un diante, sempre un diante. Entonces, claro, un día o Morouzo, que era da Bulleriza, caos no de arriba, dice, Josefa, plántate en baixo. E, claro, elas mandaban ir para aquí, levar sempre diantada, non? Plántate baixo, ahora mismo vas para ali, para diante dos homes. Carajo, é máis contenta. Era o... Tú conocías, non? O Marraxiño, era Ramón, aquí da tienda, eran uns poucos, eu tamén era unha boa cabriña, e con eles pasei un día máis bo que Carainas. Polo monte arriba, mollado, a chover, bueno, había nebla, perdías, toiche, non sabía pa onde ibas. A veces ibas a parar o meu gas, mes de vir para casa, engaña moito a nebla. A neblina, bueno, niebla, neblina, neboeiro, néboa, ten 40 nombres, non? Páxaro, paxoriño, paxoro, pajarito, o sea que iso é maravilloso, non? Son nombres dos vellos, pero están aí. Había o lobo, antigamente había lobos, pero era de verdad. Había moitos lobos aí. E puñan, para asustalo, para que non comera a xente, os que transitaban de noite, puñan, amarraban unha corda aquí pola cintura e mataban un ramallo a rastros del e iban andando. O lobo iba detrás, pero tiñalle medo ao ramallo. Tiñalle medo ao ramallo, sí. E non facía. E facer as presas. Por certo, nós íbamos facer unha presa que hai aí cerca da casa onde está Carina, e o que era o fiscal do pueblo, o que mandaba no pueblo, que era nombrado polo ayuntamiento, parece, non? Éramos menores de edad e quen facíamos as presas, porque eles a fumar cigarros e charlaron os homes. Mandáronos para a casa a todos. E logo nós non foi nadie da casa, porque quen iba a ir? Mandáronos para a casa logo que quixeron feralo, tiveron que fer a eles. Pero eu quedoume aquilo grabado, sabes? E despois, cando era maior, nombraronme a min fiscal, eu, unha alegría rapariga, só por pejala. Estábamos a fer unha presa aí arriba, non fixo falta que eu falara. Ainda ben non apareceu o homiño aquel con eixado ao lombo. Se lle dixeron, usted para a casa, aquí é maior de edad, non ten que vir. E eu non xa ia falar, pero non fixo falta. Xos outros lle botaron na boca a todos. Pero claro, el pejaron lá nós, e logo había que pejar ya el. Decía que o papá traballou moito e compraba terneros por aí onde podía para ganar un duro. E logo había que leválos a Santiago. E eu iba con ele moitas veces, non sempre, pero casi sempre, a Santiago. E entonces eu iba detrás a cabalo e tanguía yo e oliva, unha vez a pé, outra vez tornábamos, eu era pequena. Hasta lá. Traballei de encarajado na comunidade de Montes, traballei de encarajado na carretera aquí esta de Villa de Suso. Fixeron a primeira estrada, foi maravilloso. Claro, máis anchura da carretera e tal. Eu recordo, o sea, de chaval novo, cando abriron a carretera, esa, non sabes? Estaba con un morrillo daquela, e había uns camineros para reparala, baches, non tiña, a carretera non tiña piche, non sabes? A primeira que había era de barro, un barro con xeixos, aquilo, ibas co carro, cando empezaron a botar o piche, ibas cos carros das vacas e tiñan uns bitoques, os clavos no, o carro tiña unha llanta de ferro, e clavaban uns bitoques, chamaban bitoques, que eran os clavos, e tiña que estar a ras, como se vera un pouquiño para arriba, que co balance afloxaba,
facías un buraco no piche, multa xa. Meu sogro era caminero, zas, metían cada multa por aí temible. Eu recordo aquí nesta parroquia, cando cambiou a electricidade, que daquela lembras un candil de aceite ou de gas ou un quinqué, chamaban aquí nas aldeas. Acordo 3 luces públicas solas. Unha en Serra Seca, outra no Oirado e outra aí no cruce, non cruce que entra para aquí. E chaman as rodeiras aí, a 3 luces. A miñera limpiaba as cunetas, non? As cunetas estaban planchadas, cunetas limpias, o paseo da cuneta que era de terra, aquilo todo limpiño, cada 4 kilómetros había un caminero. E tiña que ter iso todo limpiño. Cuartos non había, pero era o electricista de olla. Se ás 12 da noite viña un temporal, marchaba a luz por Villa de Xus en Maugás, a chamar en Abelardo. Non había teléfonos, pero eles viñan a buscar a Abelardo. Ala collía a bicicleta sin luz. Collía a bicicleta que tiña, ala, arreglar a luz a tal sitio que non hai luz. Ou cualquier casa. Non é como ahora, hai que chamar fenosa a un electricista. Antes, que do monte, de arriba, non había luz, aí viñan con as caballerías a buscar a Abelardo. En Burgueira non hai luz, en Torroña non hai luz. A que lle fuera a arreglar a luz, coitado. E o lombo, con aqueles postes da luz. Sabes que ese monte da Riña está desde aquí de abaixo, a la arriba, non sei a onde chega, con postes. Todo o lombo. Moito traballou aquel home. Bueno, era moi bueno. Todos que están postes en baixo, o que dice desde Porto de Arcos hasta Mougás, hasta a subida de Mougás, a pista, todos esos postes, puxo Álvaro, houve que pagar a Comunidade de Montes, A Comunidade de Montes pagaba o sea, que estamos de acordo, que eu era secretario da Comunidade de Montes, que fui o fundador, eu, como secretario, eu, tal José Pulido, que dixía do Muiño, o presidente que morreu xa tamén, non? Eu fui o fundador fui secretario dúas tandas e fui tesorero outra. Tuve 8 anos na Comunidade de Montes. E cando se montou as luces públicas, Álvaro, a comunidade puxamos os postes e ele puxo o tendido e os brazos, non sabe? O ayuntamiento. Cada poste dos que están na carretera, o que se dixo de Pedornes, a entrada de Mougás, a subida de Mougás, hasta a entrada de Mougás que... Con unha ocasión, foi a arreglar a luz a Pedornes, cuadraba nun domingo, que don Claudio, daquela ainda iba a pé, o cura, a dicir misa, sacoulle a escaleira que tiña posta no transformador de Pedornes para que o home non podera baixar despois. E despois tuvo que esperar a que lle baixara a xente para que lle colocara a escaleira no transformador que o cura lle había quitado, porque lle dicía el, antes de ir a arreglar a luz, vais a misa. E o noso pai iba a misa o día de todos os difuntos. E cando había confesión, el iba cos fillos, non sendo mamá, os fillos iban todos, críos. Aquela hora todos, Dios se levantaba da cama. A iglesia, primeramente. Nos papá andaba no correo, que era o carteiro, andaba en bicicleta. E despois anduvo no carriño, cando era os sábados. Un carriño de cabalo. E no carriño, poñía un estaba no carriño e iba co cabalo a ca xente. Unhas veces que viña na costa de Portecelo, ou subía para arriba, e ele cambiaba moitos cabalos, non sabes? Porque claro, un era malo, outro era malo, outro era malo. E decía yo, un que lle cambiara un cabalo, e decía lle, ala, que vas ben. Xa lle subiu máis o cabalo. Bueno, pois as vidas secas esas, como por exemplo, que non regaban, pois botabas un centeo, unhas veces aí, outras veces aí,
Despois íbase, mellor ás 3 da tarde, chamaban unha guadaña, a cortar a palla. Primeiro sacábase polo medio, sacábase o centeo. E despois, coa guadaña cortábase a palla por baixo. Tiña eu aí unha guadaña. O centeo cortábase pola mitad, da mitad para arriba, coa espija, para mallar, e da mitad para baixo, xábamolo para a palla, para os animales. Aí. Mallábase, sí. Mallábase con mallo. Había unha eira que chamaban a eira da pela, e outra abaixo a eira dona, e puñese un nunha punta e outro noutro con mallo. E pum, plum, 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 plum. E puñen os potes enterrados debaixo da terra para que sonara. Ese era o ruido aquilo cando mallaban. Todos traballábamos xuntos, viñan as malladoras, a mallalo o centeo, a cebada, a axudar uns aos outros, nunha eira, outros noutra, as eiras botábase lle barro e preparábanse, senón bosta, con agua, e preparábanse as eiras, e depois a mallar. Si, botaban bosta con barro, si. Para poder a malladora que non se mezclara a terra co centeo, nin con iso, para estar limpia. Facíamos os bardeiros do trigo, do centeo, e depois a mallar. Pero iso xa cando había malladora, cando veo a máquina xa. Xa, polo seu pé, xa mallaban sin andar con vacas a traelas. Tiñamos que ir de eira en eira a buscala, coas vacas. E puñámola cada unha a súa eira. A malladora, de principio, viña mandada cun tractor. Despois xa traía o motor, ela acoplado, pero de principio viña cun tractor. Un ano aquí arriba, aquí neste eira de aí que está, aí matouse un home, matou a malladora. Caiu a cabezalla da malladora a un dos empleados e matou. Sendo o rapaz. Foi a botala ao lombo para poñela ben, ao dereito, escorreoulle, foise encima del, matou. Fomos de bastante pequenos, porque había que axudar, ao mellor ibas dar un ou dous de cada casa, axudábamos no pueblo uns aos outros. Estábamos a darlle centeo, uns a dar, e o da malladora, a estivalo, e iba salindo a palla, e outros a sacudir a palla, e a coller colmo para colmar os palleiros, para os segundo anos, os palleiros do Tuxo. Uns sempre había algúns máis técnicos, eran os encargados de facelo, palleiro. Facíamos palleiros de Tuxo, a colmalo para que non lle entrara agua. E pois durante o inverno, sacábase para estrar os animales nas cuadras, senón o gado non estaba mollado. Sacábamoslo dos palleiros e levábamos para a corte en xutiño. E tiñamos as medas da palla, facíamos medas de palla de milla, e facíamos os palleiros do trigo, do centeo. Corríamos o pueblo todo, entre todos, porque non ibas a un veciño ni nada, xuntábamos todo o pueblo. Íbamos de casa en casa axudando, e, bueno, facíase ben. Facíamos pan. Facían pan as mulleres. O que ten que ese pan non era millo, era pan de centeo. Era moi bo tamén. O que ten que daba máis traballo amasalo e facelo, pero salía moi bo. Todo era para comer, todo o que se facía para botar o ano. Despois botábamos o inverno con ese pan. Pois co centeo mezclábase con millo, e facíase pan de broa, pan de millo. O centeo era para empezarlle a mezclar con o millo. Aí o pan facíase unha fornada del, 5 ou 6 pans, dependía da xente que houbera na casa. E duraba 4, 5 días, dependía da xente que houbera a comer. Dependía. E así foi a nosa infancia. Traballar moito no mar, ao arjazo, porque había que ir a sacar arjazo para vender, porque non había outra cousa, claro. Carrapicho.
cuando tiña 14 anos, a sacar algas, argazo, vaya, e a ascenderlo polas pedras do mar con unha prima miña que se chama Salú, onde vive tamén. Foi un argazo moitas veces, ali facíanse, chamaban unhas cerdas, e despois botábase moito centeo daquela. Entón, o argazo iba para as fincas do centeo. O carrapicho xa era para dar cartos. O carrapicho antigamente viña os do Rosal, en carros de cabalos. E levábano para Estirco, levábano para abonar as fincas. Cada carro de cabalo, viñan con cabalos, os carros de cabalo. Cada carro de seco, sacos, sacos. Pero despois viu, xa empezou a vir para vendelo. Depois todo o mundo ao mar e a vendelo, a vender. As mulleres en cesta, ao cara a cabeza, e nos no ombreiro. Pero despois tamén o argazo sacábase moito para secar. Botábase alá na volta do guncheiro, alá contra Tui Verde, para alá. Facíanse uns tendales e aí secábase. E despois moitos tamén se vendía. Viñan do Rosal, viñan uns a comprar, despois facíase como un palleiro. Viñan do Rosal, uns rosaleiros a comprar o que eu quería vender. E moitos a mellor vendían o argazo, despois viñan cun carro, tiñan un carro de bois que levaban o monio del. Porque tamén, aí nas Mariñas tamén hubo xente que viña do Rosal e dormían aí nunhas casas que había nas Mariñas. Aí nas Mariñas, pero aquí na entrada, onde está o puente. Pero ali había unhas casiñas que viñan do Rosal aí unhas mulleres e os mulleres botaban, mentre había argazo, botaban aí. E cando non, marchaban e despois ao mellor o sábado á noite ou o domingo, e volvían outra vez. Nos éramos 13 irmáns, 13, e a Marbella era a que iba con nós viñamos da escola, sen merendanos, colleríamos algo de merenda se non nos tiña, e íbanos o argazo, sacábanos o argazo, e veña. E así, a nosa vida era así. O Xerez íbamos ás marés, cando había esas marés grandes como hai agora. Íbamos abaixo a arrancalo, onde estaba aquele argazo, a arrancalo. E despois trailo para arriba, secalo e leválo a vender á tienda de Edmundo, así onde ten o comercio Miguel. Collían eles muchísimo Xerez e despois empaquetábano e mandábano que era para medicamento, aquilo, que era para o Xerez e máis o carrapicho tamén. E ibase, aquilo xa traías, ibase pola mañán, estando o tempo, xa traías o diñeiro á tarde. Despois secábase argazo tamén para vender xa. Xa se empezou a andar o diñeiro, xa empezou a trasladarse. E íbanos un enchía e o outro se acarrexaba, andábanos uns aos outros para acarrexar o argazo. E a traballar aí. E chegar a casa a fer comida, claro, porque non había que na fixera. O mar levaba todo para baixo. Entonces, cando viña o argazo polo regular, por San Miguel, así no Bran, e cando arrancaba eu, botaba eu. Entón, era cando íbamos a él. E viña Villasuso e Mougás. Antes nacían as algas no mes de abril, agora nacen as algas no mes de junio. Mira que hai diferencia. É poucas. As algas do mar, chamabanlle algas, chamaban en castellano. Nos argazo. Botaba eu aí no porto, no noso porto. E viñan os de Villasuso, que había un alcalde de barrios. En cada parroquia había un, en cada barrio. Alá, Villasuso, Pedorres, Roia, cada un era o alcalde de barrios dunha parroquia. E aquí, pois era ele. Que aquí entre nós sobastábanse os portiños aos veciños, o que máis botaba era o que se quedaba con ele, para sacala o argazo que botaba o portiño ese. 3 ou 4 aquí abaixo, máis alá, hasta onde está o camping hoxe, non? Entonces, eses cartos
que o que se acababa iban para o alcalde de Barrios, non? O alcalde de Barrios iso escribiu ben. O alcalde de Barrios, se había unha defunción, pagábase a caixa ao fulano. Íbamos ao Arjazo e cando para ir ao Arjazo chamaban a Besola. Puñanse aí no alto este que hai, nun alto, dice, vamos ao Arjazo. Mima, tan chamando ao Arjazo. Si cuando dejábamos a comida sin acabar de comer, e arranca, cos cestos na cabeza, hasta o porto de Mougás. Todo o mundo as carreiras a él. E andábamos cos cestiños ao lombo, cos cestos. Non había un carro, e había que botar do mar po carro. E ali salía o Arjazo como as moscas, cando hai un bando de moscas. Aquilo non se miraba máis que a cestos. E cestos. Viña a xente reventada a traballar, e traballar, e traballar. O meu pai era guarda jurado do Rosal, do Ayuntamiento do Rosal, que cobraba os arbitrios, chamaban arbitrios. Viñan os mariñeiros a buscar leña, e máis viñan a buscar toxo, e entón eles cobraban eses arbitrios. E despois, seguía pro Ayuntamiento, el daban ya algo ano, pouquiña cousa, porque daquela non había sueldos. Había que pagar un arbitro pola bicicleta, arbitro polo carro das vacas, había que pagar por todo, non? Viñan aquí os do Valle a buscar algas aquí, varios de la Bayona, non? Viñan a buscar algas aquí, ao mellor 10 ou 15 carros, non? A buscar algas a este porto, e cobraban un arbitrio aquí, por vir aquí ao Ayuntamiento hasta se peleaban, había peleas. O que cobraban unha vez tocou o meu pai cobrar, eu mirei que casi dá unha tunda. Ai, non é así como miramos. Hai que facelo. Pasábanse negras. Agora que sempre había fartura para comer. Viñan os patróns, ibas á escuadra das ovellas que estaban no monte, estaban nas cuadras, nos montes, cada un tiña as del. E nos día do patrón baixaban as ovellas para matar, ou cabras, ou costons, ou cada un o que tiña. E matábanse aquel día. Por exemplo, en Villaxuso, o día San Miguel, aquí o de Santa Eugenia eran os días máis fuertes que había. Depois estaba el Señor, estaba todo eso, pero todo eso hubo que telo. Claro, e veño o lobo, había que escapar, como aquelas varas que levaban que tiñan un aguillón na punta, eran unhas varas largas que lle pinchaban aos animales para cando veran para diante, tiñan un claviño así de punta, pinchaban, e uva, entende? E con iso andaban detrás deles, aquilo era a lixa. Eu pasei mal, porque como era meu pai, daquela volta que tocou el, pasei mal, claro. Vergonzas e tal, non? Que pasa, vergonzas, non? Pero bueno, era o que había. Acordo de ir con noso pai. Aí está a miña hermana que o pode dicir que ela seguramente que tamén lle tocou. De irmos ao Argazo e o cesto, el quería enchernos o cesto grande e éramos 3 ou 4 críos e non lle podíamos levantar. E ele era quen acarrexaba. Vale? Aí no río. Cuántas veces, cuánto me acorda de eso. Pero pagábanche pouco, traballaban moito, colabas pouco, comprendes? O gelirio que se vendía para a medicina, iso todo desapareceu, non? Pero era unha esclavitud, secalo, que chovía, non? Pero bueno. E despois íbamos solos, non? Porque aquí o Arjazo ibas cando había bardas, íbamos ao mellor 3 ou 4 da casa. Pero cando había unha persona sola, eu fun moitas veces sola. Xuntábame con outra cuadrilla, e pois acarrexábamos para arriba, porque era Arjazo posto, lle chamaban daquela, facíase montes. O chegar ali había que cortalo dos pedaños, ou dos alcaldes. Aquel había que cortar nas cabezas das bardas, a cada un pedacito. E o alcalde de barrio mandaba a un home de
de Mougás e o de Villasús mandaban de Villasús. A min Pedro Miro cortalo moitas veces, deixarlle a ración deles. Ali non tocaba naida, era del. Entonces, a barda do Arrazo, salían dous homes a apartarlle ao rebaireiro, ao pedáneo, un pedazo de Arrazo. Xuntábamos todas as mozas, antes de quitar Arrazo, e puñámonos a conferenciar. E despois non se lle tocaba Arrazo hasta que mandaba el. Entonces estaba toda a xente a punto xa para sacar e dices: Salvenlle a raia! Salvenlle a raia! Era cando salía a xente xa a traballar. El como as quitara as tiña. E na mellor caía xa, pum, caía e se volve outra vez para eso. Salvaban a raia, aquilo que máis tiraba. E aquilo era traballar, non é como agora. Veña, aquilo era unha risa, o máis podía botar os cestos para arriba. Despois había sorteo, o final de sacar todo, facíanse mellor 7 ou 8 montes para ánimas, que María Xanrei ha de se dar cuenta que sí que se facían. E logo, pois, eses montes para as ánimas, pois, aquelaban o puxaban a xente, porque querían o Arrazo, vale? E ese era para entregarlle os cartos ao señor cura, que era para terlle misas os defuntos, ánimas. Nos íbamos máis ao Xerez, co Carrapicho. Eu fui alguma vez ao Xerez, pasábamos dunha pedra a outra, e levábamos unha corda, e coa corda amarrábamos o saco, e sacábamos para fora, pero claro, o saco sempre se metía para o fondo, pero había que ter algo de pillaxe para poder traalo para fora. Despois aquilo, claro, mentre non se salía agua, aquilo pensaba que tiña rabe. Levaba os críos comigo para o mar, para as pedras do mar, como a moitas. Non sola, como a moitas. Na vida, como se podía. Despois veio nos... Iso era nas algas, E despois, no Carrapicho, chamábanos de nós, e máis o Xerez. E despois, xa nos metemos mariscadoras, xa íbanos a Mexilla, xa íbanos ao Ourizo, xa íbanos ao Percebe, xa andamos así a todo. Eu jubileime así. Os meus pais tiñan que pagar a Seguridade Social e non había chenches para pagar. Era agraria. Bueno, sí. E despois tiñamos que ir para o mar, unhas veces quitar Arrazo. Estas tamén foron. E o Xerez e o Carrasco e pasar o día todo no mar, a darlle voltas para a noite ir vendelo, para fazer os cartos para que eles puderan ir pagar, que senón non había. A Alex levaba yo comigo para as pedras do mar. Levaba yo unha bolsa de gusanitos, piña yo nunha laxe e eu andaba ao Carrapicho, ao Xerez. Logo, pois, fixemos o carné de mariscadores, todas mulleres daqui de Mougás, algúns homes tamén, non? E empezamos a ir ao Ourizo. Era pouco percebeira. De Mexilla, de Ourizo, das mellores. Na cabeza, moi piquerrichiña, pero os sacos máis grandes que a min. E bueno, despois aquí conocí o meu home. Por certo, que teño unha historia bonita dele, cando o conocí. Eu estaba a Carrazo, el tiña un moto, andaba nunha moto, e estaba eu a librar un cesto de raza, que chavábanos así, e vi un coche e levou polo aire. E tiña con as zapatillas e perdeu as... E perdeu as zapatillas, bueno, si foi onde mirei así a primeira vez. Despois veio o Pilar do Rosal, o Pilar de Outubro, e nos íbamos á festa, e ele apareceu ali tamén. Xa empezamos a enamorarnos, e logo ao cabo de 2 anos, casámonos. Sí, eu con 13 anos eu tuve a primeira vez co meu home. Con 13 anos. Pero cuidado, porque xa íbamos ao salón. Eu xa tiña tanto corpo como hoxe. Bueno, Eu tuve a primeira vez con el, que era primo daquela. Bueno, eu xa non me acordo que día foi. Fora en diciembre. Había outro sentidiño que non hai. E resulta que despois E medo. morreron nosas abuelas, casi as 2 seguidas, a do Arrabal a Masa de Chabella. Tiñas que andar 1 ano por cada unha. De luito. De luito. De negro de todo.
Ala, como non podía ir á festa, xa non tiña novio. Pois eu, o primeiro que E tuve... despois salíamos os domingos. Había na Molinera, onde estaba a casa de Andrés, ali había tienda. Sentábamos naquelas escaleras que daban para a carretera. E nós no cementerio, naquele ancho que había. Éramos 8 ou 9 ou máis. Todas estábamos de luito. Pero os domingos salíamos ali, non? Pasaban de mellor, de vez en cuando, un moto, un coche. Ai, cuánto corvo, claro, estaba todo de negro. Ai, cuánto corvo. E así foi a nosa vida. Bueno, demoreime porque eu tiña 21 anos, a señora tiña 18. Un día, quedou de xuntarnos e enamoramos un do outro. Eu sei. Non era moi bon mozo, pero como me gustaba, así. Empezamos así de rapaces a conocernos, e despois de críos, éramos pequenos, xa que igual botaban esa, como era? O choio material. A roda na escola. A roda na escola, e despois foi pasando, despois fomos sendo máis mozos. Empezamos a seguir mal a broma. Ela anduvo por aí detrás, eu tamén un pouquinho, pero pouco tempo. Namorados tuven moitos, pero non me quixo ningún, e eu tampouco, gracias. Algún tuven, sí. Pero logo marchei para Suiza e saliu un enamorado e caseime. Conocemos nunha festa e entonces ele quería vir arriba, pero a mí eu tiña medo aos meus pais e non salía. O namoramento eu andaba en Ovia. E viñan aquí, viñan a parexa máis a outra chavala, e despois íbamos para lá, tal, pero despois saliu un mesta e enganchoume. Non houve maneira. En Bayona eu non me quero acordar. Tempos aqueles. E pasaban os domingos a namorar a Sahareva, a Fouciña, que non había arañas. Namoramos un ano solo e xa nos casamos. Sentados aí no alto das paredes onde todo o mundo nos miraba. Un pouquinho as noitiñas e despois cada unha a súa casa. Non é como agora. Casei de 20 anos e teño 90. Como foi na festa a bailar. E logo viña xunto a min e aí me conquistou e aí me fixo un fillo e acelerou. Que máis queres? Que sei, gustoume falar, empezamos a falar, por aí empezas por pouco e terminas por moito. Empezas por nada, empezas por nada e terminas alá arriba. É como a todo, non? Claro, víamonos todos os días por aquí. Se fora de longe, o mellor abandonaba, pero estar tan cerca. Aburríaste por non ir alá, pois había outra máis cerca, cambiabas. Iso sei que foi un mês. Que nos caímos de acordo un e máis o outro. E como éramos aquí da porta da casa, ainda somos fillos de primos, Bueno, pois conocémonos, pois mira, sabes onde nos conocemos? Eu tiña unha bicicleta. E eu... Que lujo! Pois tiña bicicleta, o Silvadoia, tú acórdate, ou sabes quen é? Ai, bueno, eles. Sí, el. Eu estaba na baixa sentada, pero ao lado da carretera. El foi ali xinto a min, el falou, eu tamén falei. E aprendín a andar en bicicleta naquela. Ainda sei andar hoxe en bicicleta. E despois, por culpa dun familiar desta, pois estive a América. E non sei se era fora tamén, foran dúas, pero América acórdame, a outra xa non sei quen foi. E entonces, porque dicíanlle que... Eran primos, América era primos. Dicíanlle que cando el marchaba a Patilleira a 5 meses, e eu, claro, quedei aquí, era o meu novo, eu non iba... Bueno, eu iba a brincar, vamos, iba a brincar como iba en todas, non? E despois o vi, porque dixeronme cando este con fulano, dixeronme cando este con menglano. Mira, non estás contente, se non tantos contente, de mí non ter nada que dicir, dame as cousas que tes tú, de min tú,
e eu de outras miñas, unha fotiño que tiña, e tal que sei eu, acabouse, ala. Pero aínda lle quero hoxe. Sabes esta porque lle dice que lle quería ou porque tal? Porque era moi guapo, eh? Era guapo. Ainda hoxe tira ali, ainda hoxe é guapo, pero xa ten. Miren moitas veces. E tú anduven con el 2 anos, pero a mí non me tocou. Bueno, ahora sí tocoume, pero vamos, do demais, nada. Na mellor igual querías que te tocara, non te tocaba. Bueno, a mellor, no, tiñamos moito medo, hombre, tiñamos moito medo. As de agora ainda non naceron e xa están. Era o que había. Eu nunca fui a guardia a festa con meu home ni nada. Namorar aquí no pueblo. Solo pasear desde a de Zalo hasta Batuque. Era o que paseo que había. No airado vello de San Mamé, o día de San Mamé, eu bailar de fundo do carrapo, bailaba moi bien, bailar co carabillas, e agora a quen lle baila a caravilla, nin hoxe, nin antes. Celebrábanse todas as festas. Entonces, as do meu tempo, íbamos en grupo. E o da miña irmán, pois iban noutro grupo, porque eran máis vellas. Antes íbamos todas xuntas. Mozas e mozos. As novias e os novios. Eles iban xuntos todos. Íamos todos xuntos e viñamos todos xuntos, sí. Depois na festa aquilo é moi diferente de hoxe. Ibas a bailar carchavalas, pedían para bailar, bailabas e se vou tomar algo. A muller non podía ir á barra para nada, Se a muller iba á barra era calquer cousa. As vellas todas alrededor, sentadas. Mira a fulana, mira a ciclana, tú. E cando eu tocaba ela, dixía, mira a túa. Xa era temible iso, o chorcheo ese, Era a leche, E tomamos unha copiña, dábale un pouquiño dun rolo para poder bailar mellor, como agora o botellón, pero máis formal, Sí, aquilo era leche. De inverno pasábamoslo moi ben nas salas de festa, en Costa Brava. En Costa Brava. No Solón, Costa Brava. Ai, sí, bueno, pero ali xa... Cuidadito que ali... Sí, bueno, pero ali xa había un pouquiño, xa había un duro. Xa había un duro. Iso baixo, cando era no salón? Iso cando era baixo no salón, no mar, sí. Pero ali non dejaban entrar sempre. No, nin que era menor de edad. Ali costaba 4 pesetas a entrada, non sei se vos acorda. E a nós dábanos 5, e coa peseta xuntábamos 4 ou 5 e comprábamos unha barra de pan, un kilo de pan. E comíamos aquel pedaciño de pan. Iso tamén o fallamos nós. É unha gaseosa, Pasete, que xa dicíamos nós, unha gaseosa presente. E o día da quintada, da chourizada. E as vellas todas por riba no palco, para mirar se non metían man os chavalas. Unos a eles. Salí non iban a meter man. A man meterían ao salir. Ao salir, sí, elas estaban de tontas, pero non que querían era ir de curiosas. Mas elas dirían que nos dera... Vigilando as fillas, para o paso das fillas, vigilábanos a nós, porque a nosa nai de verdade por aquí non iba ninguna. Verdad, Sara? Non. Ti non foste xa? Chegaban ben aqueles. Pero aquelas de olla, mi madriña querida, que elas dicían e que falaban, e nós o queríamos pasalo ben. Cando foi que se inaugurou o Salón Costa Brava, que se inaugurou, aquí. Bueno, nós estábamos a facer Celina uns chaquetóns, unha min e outra Placidad, a miña irmán que está en Francia. Primeiro tomamos que marchar alá as dúas irmáns de Sanxán a buscar cada unha o seu feixe de toxo, que ardera, bueno, aquilo na cabeza. Quien tuvera un cuarto de baño para chegar a ducharse. Bueno, chegamos á casa... Nunha tina. Chegamos á casa, dejamos os feixes, lavámonos o que podemos e viñamos a buscar os chaquetóns. Cando baixamos, a andar aquí na casa de Celina, e marchamos, e pasamos polo salón, xa estaban as ferriñeiras e as celidonas. Enriba no jarito. Xa nos aliñeiros, xa nos aliñeiros, sí. Bueno, todas contentas, marchamos, chegamos á casa e dícenos así, mamá, pois non hai festa. Non hai festa. Por qué? Morreu o pombo, non se pode ir á festa. Un tío político. O a metía Matilde, que era irmán da pomba. Bueno, muller... E morrera en Pontevedra. Iso que non se miraba. Nós tiñamos unha empanada de chouriza e unha tarta de rixóns. Para ir a quintar, ás 12 da noite, paraba a festa e comíamos. Nós coa tarta e a empanada feita. Quen dormía? Non nos deixaron ir, nós non salíamos das ventanas. Mirábamos todo para cá.
Nos vivíamos a lancha bella e mirabas todo para cá. E eu dicíame a miña irmán, vamos a ir, saltamos pola ventana. Eu non vou, eu non vou. Non sei se cuadraran polo medio da semana. No domingo había fútbol no campo de fútbol. Sí. Íbamos aos partidos de fútbol. Xogaban os de Oia cos de Villa de Suso. E as mozas de Oia traían as cancións oitas xa, nada máis para cantar. Santa María de Oia, bien te puedes alabar, que tienes unos higos que muy bien saben ganar. Pero elas viñen máis espabiladas de cancións. Íbamos a Pedrones, a Vilar, a Villa de Suso. A Mauás, e vir a pé ao mellor 2 aos 3 da mañán, e no outro día terse que levantar para ir a regar unha veia. Aquel non é como ahora. E viren a pé, algunhas veces estaban os gitanos, cando íbamos a Mauás, os gitanos, os coches dos gitanos alá para Villa de Suso, salían os cans a ladrar moito, a correr. Tiñamos moito medo, claro, eran gitanos e con cans, tiñamos moito medo e así, a noitiña había que vir para casa xa. Eu gustaba as festas, gustábame moito. Pois eu que máis me gustaba, eu non iba á festa, non te podes rir, que hai que estar serios, Eu non iba pola música, non vais a pensar. Eu iba polas mozas, coño. Gustábame o baile moito, moito. Eu cando estaba na última peza quedábame unha pena, pero unha pena, Había quen non, bueno, ahora mismo hai quen vai para ir probar ou vai para... Sí, non lle importa, pero a mí non importaba, me gustábame. Eu gustábame a festa. Antes celebrábase todas as festas, en Augás, en Villa de Suso, en Pedornes. Entonces, nos íbamos a festa, claro. E nosos pais decíanos, a noite na casa, a noite na casa. E íbamos, unha peciña máis, vámonos, dicíamos unhas as outras, vámonos, unha peciña máis. E despois corríamos e xa vámonos á casa e dicíamos, non nos dixemos que era escurecida que tuveras na casa, pero ainda non é noite. E así, era onde nos divertíamos. E había unha eira aí pasando a casa do pueblo, pois levábamos panderetas aos domingos e aos sábados e bailábamos ao son das panderetas, era a diversión que tiñamos. Para cantar veño eu, para bailar meu irmán, para tocar a pandeiro, mi pequeno ten a man. Cantábamos esas cancións así. Bueno, de festa íbamos a Oia, a Baiona, a festa dos mariñeiros, a festa do Carme, pero a pé, íbamos por Baredo, agarrados uns dos outros, e víamos agarrados uns dos outros. Sempre nos acompañaban os chavales do noso tempo. Se nós nos viñamos da festa cedo, eles tamén viñan, non nos dejaban ir solas. O curro de Torroño, o curro da Balja, o de Moujás. Íbamos aos curros todos. Pero íbamos a pé, agora van en coche. Bueno, mirábamos como metían as vestas, como ellas encabrestaban. Penso que deu ben, non? Que lle puñan os cousos. E despois de collelas, pois rapábanas. Despois xa soltaban pa monte. Íbamos ao curro a pé, A pé. O curro do Moujás e o de Torroña. Viñan ricos de comer, traían latas de conserva, e nós non levábamos latas de conserva. O curro da Balja levábamos a merenda. E aí xuntábamos a familia. Xuntábanos os meus padriños que eran primos do meu pai. E logo xuntábanse a irmán do meu padriño. Xuntábamos unha familia, pero era unha tirada. Logo viñan, o meu padriño sempre fora alcalde aí en Oia. Tiña moitas amistades cos guardias civiles. E viñamos, levábamos comidas para todos. Un carneiro aí preparado e un pouco de cocido. E logo o postre eran tortillas, chamámoslle tortillas borrachas, de viño. Cada un, a mamá e as miñas primas, cada un a ver cal era que mellor lle salía. E o que se levaba, non se levaba outra cousa, nin empanada, nin nada. O curros, por desgracia,
Fun 27 anos, porque tiña que ir polos asuntos dos incendios, porque era o curro que non había incendio cando era o curro. Sí, sí. Eles mesmos me tiraban a colilla, os dos que xuntaba o gado, e prendía lume. Curros era unha festa moi boa, salíase todos xuntos para arriba, todos con a gaita, caixa, bombo para arriba, aquilo era... Antes viñan varias comparsas do Valle, de un lado, do Rosal, aquilo era unha diversión, non como agora, non, nada. Eu teria 7 ou 8 anos, máis non teria. E iba con unha irmán que lle chaman Emilia, ainda vive. E de aí debaixo, do pueblo ese debaixo. Perdón. E fomos ao curro, e eu antes de ir ao curro non tiñamos que comer, que íbamos a comer? Íbamos ao curro, pero non levábamos nada a comer. Entón había detrás da nosa casa había un carballo moi grande. E criaba todos os anos os picapaus, eran picapaus. Picaban na madeira. Páxaros. Si, era un páxaro, pero chamanlle picapaus. E foi ao niño, e unha vez iba a buscarlle sempre os paxoros para matar, para comer. E botábamos nas sartenches, perreaban, saltaban os paxoros, non había aceite, claro. E despois xa iba habendo así unha mijadiña máis, despois xa cando fun buscalos para ir ao curro da Valga, xa foron algo máis ben preparados, pero pouco. Entón, nos cando levábamos un señor que xa era máis maior que nós éramos raparigas, e entonces eu levaba a irmán que era máis bella, eu entón dicía, dame carne, era picapau, era o paxoro, e sin pan e sin nada. E sabes onde vivíamos? Nun charco que hai ainda moito no curro, e onde faía as súas necesidades os cabalos, e andaban polo medio da agua e vivíamos nós. E nunca morremos, e agora todas as fontes están contaminadas. Os reis era bonito, antes eran reis do pueblo, non era como agora que máis ben eu que sei. Agora ben, quen quera, nota, verdad que eran solo do pueblo, había moitísimos homes no pueblo, íbamos 40 ou 50 reis, eran todos homes daqui do pueblo. Vouche dicir de que se había 60 homes aquí, 60 homes iban os reis. E tanto íbamos a Villasuso, a Pedornes, a Oia, ese era o día 6. Porque aquí salíamos en Ano Novo, mellor dito, en Navidades, e cando se salía por aquí, polo pueblo, ou por aquí, todo. Tanto o 24 como o 25. Salían os 2 días. A cantar os reis nesta casa, naquela. Despois íbase pedir, daban chourizas, outros daban un pedazo de xamón, outros daban xaneiras, outros daban... Bueno, todo. E despois íbamos o día de reis, e cando se empezaban olla, ao salir da iglesia, ali o cura, ao final meu pai a baterlle ao cura don Claudio aquel para carrear, deu-llalo, pero deu-lle pouco, aquel daba pouco. E íbamos polos bares de olla, coa mesma pasábamos a Pedornes, en Pedornes comíamos ali Nadio Pichingas, que tiñan ali unha tienda, viñamos polas tiendas esa para cá, pois viñamos por Villasuso, baixábamos á feira que había, era o día da feira, o día 6, cando había feiras. En olla, pois baixábamos aí, e despois, festa á noite, gaitas, ou un cordión, ou que sea, pero tanto bailaban os vellos como os novos, ali non quedaba naide nas casas. Era unha moral, aquilo sí que era moral. E despois, ao final, é cando se facía a comida do que se xuntaba, porque dali uns días íbase a xuntar o que daba cada un, e despois viña, ao mellor había comida para 2 ou 3 días, ali, e todo, pero unha moral, toda a xente contenta, aquilo, pero homes vellos e todo, aquí non quedaba nadie, Os homes iban as mulleres que daban na casa. E logo a noite íbamos á festa, pero... Vamos a pé, na entrada da Mavia, que lle chaman Illaré, ali nun portelo, íbamos a pé, todos por ir para lá. Ali ensaiábamos os reis e levábamos o gaiteiro con nós. Por certo, era daqui, tocaba os reis, pero maravilla, palabra por palabra. Iso non hubo ningún. Moita floreada, pero non se lle entende moito o que dicen.
pero aquel sí que os tocaba ben, E ensaiábamos ali, e logo polas portas, Toromavia, Santa Comba, íamos pola Oureza, de porta en porta, chegábamos a Burgueira. O recinto de festa. Comían nunha tienda, non había bares así grandes, eran unhas tiendas. Cenaban ali todos e logo viñan nos fer festa hasta as 3 da mañá ou as 4. E logo viñan a marchar a pé para Burgueira e os de Torroña viñan para arriba. E logo no día verdadeiro de Reis, entón os de Torroña eran de Torroña e os de Burgueira fean Burgueira. Ali comíamos e logo íbamos para a sociedade a facer festa. Viñan as mulleres todas para ali e co geiteiro que levábamos e caixe bombo, que tamén iba con nós xa, e festa ali está a madrugada. E logo viñamos para a casa, outro día a misa, e os de Burgueira viñan a Torroña, na mesma faena. Faena o recorrido igual, en Torroña comían aquí, as mulleres xuntábanse e facían festa. E logo, cando se terminaba, puñas un día, falábase co cura para ter unha misa, iso como ahora. Unha misa, estaban os Reis, pero contratabas unha treboada, daquela eran treboadas. Non eran orquestas, eran treboadas. Pero sacabas o permiso, fos, pública como un día dunha festa como a del Rosario, ou outro día aquí. Fora, co seu alumbradito. Música había moita. Desas treboadas antes había moitas, e cando eran os portos daí de Tebra, iso eran unhas treboadas buenísimas. Sí, íbamos raparigas, cantábamos polas casas para que nos deran algo. Non nos daban nada mellor, pero bueno, íbamos. Unha vez, unha muller deu-nos 3 chicas. Teis cambio dunha peseta? Temos! Nós todas contentas porque nos iría a dar na mellor 5 perras ou 6 ou así. Cando fomos a mirar, dixo eu, chacha, mira quanto nos deu. 3 chicas. Eran pequenillas. Unha perra máis a chica. Papá sempre andaba a cantar e a subiar, Papá era moi alegre. E dicía ele aos nosos críos, dicía, cantamos os Reis do que dicir, se non nos dan nada, marchamos daqui. Felices Pascuas de Reis tengan vuestra señoría. Han salido del oriente los 3 reyes en compañía, con 3 preciosos caballos que relumbran como el día. Felices Pascua de Reyes, tenga vuestra señoría. É unha gaita acompañando, non sabes? Salida del oriente, los 3 reyes en compañía. E logo, iso cantaba por parexa. Mas se por aquí volvéis, me traeréis la noticia del rey de la monarquía, porque aí era donde o rei quería matar o neno, o tal. Cantaban 2 unha copla, e coa mesma música, os outros 2 outra copla, os outros 2 outra copla. E o gaiteiro iba, arrimábase aos que estaban cantando, facía a música. Estaba ben. Ao mellor eran, que son unhas 20 ou 30 parexas, non? Cantando. Cando íbamos ás fiadas. Pero xa era na casa da abuela. Aí na casa de Albino, onde está ahora Albino. Pois aí, despois de meter os bichos todos, cenábamos e íbamos para aí. A calcetar, uns cosían, as mulleres, os homens xogaban as cartas, facían xogos, os homens e iso. E despois, cando terminaban, pois tocaban as pandeiretas. Agora ya está, non? Así, ali, para cantar os pés. Que non se viñan para a casa. Que ben o pasábamos, E había tienda, e tiñan un salón ao lado. A tienda aquí, o salón aquí. E pasabas por unha porta de un lado para outro. E os rapaces, que malos eran os rapaces, Os rapaces tiñan garrafóns de aguardiente, de viños e de cousas debaixo de mesas que tiñan así polo lado no salón. E os rapaces metíanse debaixo das mesas e veña chimparlle dos garrafóns. E despois, o pixinga vello, aquel home era de medo tamén, coitado, e despois deuse conta que os rapaces lle chimpaban ali. Botou os rapaces todos fora e dixo, aquí non entran máis rapaces na fiada. Había, dicían
unha señora estaba a coser, e estaban dúas mulleres, unha cosía e outra miraba. Dícelle que estaba a mirar a que estaba cosendo. Dice, ai, mujer, que pouco se gana aislando. E dícelle a que estaba aislando. Ah, mujer, pero menos se gana mirando. Menos se gana mirando, sí, señor. En Villa de Suso, para a parte do Mogollón, faíanse nunha casa que era dunha señora que a coxa era costureira. E para a parte de aquí, de Sarra Seca, faíanse nunha casiña que era dos de Xancuevas. Depois había outro que dicía unha señorita enseñoritada, llena de remendos e ninguna puntada. E que é? É que é? Unha galiña. Pois a min eu nunca fun ás fiadas porque xa non me deixaban entrar porque era máis nova. Pero aquí miña irmán sí que iba con meus pais, facían baile. A uns rascaban o culiño, outros xa fiaban. E se pasaba as noites do inverno, porque no verano iso non se facía. Había xente de edad que sabía tocar a pandeireta, e tocaban a pandeireta e nós bailábamos o son. Os mozos e as mozas. Despois viña outro e dicía, cabalo blanco, baila no campo, mexa no pé, e cabalo non é. Que será? Un muiño do río. Xuntábase de cada casa, collían dúas xeneiras dos porcos, xa jardaban para ese día. E despois facían unha comida, cocían xeneiras e todo, bueno... E polos, e iso. E na nosa casa, en baixo, había unha bodega que sacaban todo aquilo, era unha grande, vai. Ali facían a festa. Despois bailaban os maiores nun lado e os pequenos nos cortillos, había uns cortillos máis ao lado. Os rapaces metían os palos. Era unha festa, Era unha festa moi bonita, moi bonita. Moi bonita. Bueno, tiña razón a outra. Deste mundo llevarás panza llena e nada máis. E o que se leva. Cando iban unha señora montada nun burro que estaba de parto. Entonces, quen era o que levaba o burro? Que, bueno, andaba buscando unha casa porque a muller tiña que dar a luz. Entonces se iba ao médico e a muller era o finado máximo. Tiña unha barriga e tiña un gato na barriga. Gato vivo, cerrado. Entonces pegou o médico, unhas tenazas desta de ferreiro. Pero non sabes quen era o médico? Non me acordo. A abuela de Paulino. Era así unha muller gorda. Era moi gorda. E iban para a casa dali chamámoslle da Pintada, de Solinas, do Barro. Ali, xunta a Iradona, chamámoslle a Iradona, o Chou dos Bolos. Aquela casa era... Entón iban para ali, porque iban para varias casas, non? As noites, nos invernos ou tal. Entón iban para ali. E ela trataron de facer, pero fixeron un papel máis bonito que a leche. E a abuela deste era a médica. A muller así, con aquel traxe que lle puxeron, bueno, aquilo foi o... E iban a... chamaban fiadas. Vamos á fiada de tal, aí na nosa casa, nesa, hubo sempre tamén, viñan sempre para aí o inverno a xugar, e as mulleres a calcetar ou a coser, ou elas, as mulleres tal, pero os homens a xugar. Non había televisión. E o gato, mau! Xa cheo neno, mau! E cando me abren o gato, sale o gato espantado polo medio da xente. As fiadas aí, todo o mundo ali, aquilo era un... Que bonito era aquilo. Pois había a fin da fiada, cando se terminaba xa, que era o último día, pois faías unha comida,
Cada un levaba a comida tal, e viña un cordión de Vigo a Bastos e outro Pintos. Aquilo, era a panorama da hora. Agora todos son xurrados, daquela non había tanto xurrado. Había un matrimonio que tiña unha nena e o alcalde de Barrios era o juez. Chamaban ao alcalde de Barrios para separar, puña a nena a uns metros do pai e a uns metros da nai, puñana no centro. Logo o alcalde de Barrios dicíalle a nena para onde quería ir, tantos metros estaba de diferencia, en llano sempre, de diferencia para o pai como para a nai. E esta marchou para o pai, sí, que estaba eu ali, era un rapacito, pequeno. Foi para o pai, non foi para a nai. Daquela, e agora todos son xurrados, e líos. Alicia lleva la palma del buen vino y la aguardiente, de las muchachas bonitas y de los hombres valientes. Bueno, empezamos daquela maneira, porque daquela non había un chaval en Mougás que non estudiara música. Antes era todos de Mougás, todos. Era toda unha familia de Mougás. Eu dizco o home que non era músico que era tonto. Dicía. Ao final do Alsirio, pois todos íbamos ali, incluso nunca nos cobrou nada a nadie, pero ao mellor había 14 ou 15, de 14 ou 15 ao mellor salían 7 ou 8. Outros ao mellor non tiraban para diante porque tiñan que ir a outros sitios e logo empezaron a marchar moitos por o mundo adiante, entonces pois foi sempre quedando. E cando eu entrei na banda eran 21, comigo 22. Sí, Alsirio era primo, tío da miña muller. Tío da miña muller. Nada. Non te fixo nin na guerra, nin despois da guerra, nin... Viña a Guardia Civil, ataba a festa, viña a Guardia Civil, e tal, pois xa paraba na festa. Isto xa a noite, non xa a noitiña de todo. Vamos a ver, eu empecé 2 anos despois de Manolo. Manolo empezou no ano 56 e no ano 58. Que el precisamente me enseñou tamén un pouco de solfeo. Pero claro, na familia miña todos eran músicos. O meu tío que era o director, o Alsirio, Eleodoro, Pepe, meu pai, era un clan de músicos, non? Entón eu tamén me tirou polo... Pois eu empecé no ano 56, tiña eu daquela 13 anos. E bueno, porque na miña casa meu pai era músico, os outros meus irmáns tamén tocaban na banda. Entonces, tiroume a min tamén a idea de seguir na arte. E hasta hoxe. Sí, porque Alsirio estuvo no regimiento. E ali fixo músico. Bueno, todos os hermanos eran músicos. Un que se chamaba Pepe, era hermano, tamén tocaba. O outro chamábase Eleodoro. E o pai tamén tocaba. Bueno, meu tío era un home, pois, que era moi severo na música, porque ele sabía moito e queríanse que todos superen o que ele sabía, pero para nós era moi duro. Eu xa empecé con meu abuelo, que o abuelo tamén tocaba na banda, e entonces me animou moito de cando éramos ao lado del, sempre estaba animándonos, e veña, e así pasamos moito. Traballaba solo por amor á banda, non era... Pero claro, tamén se traballaba moito
facían ao mellor no ano 80 festas ou máis, porque había mes de agosto que ao mellor facíamos 26 ou 27 festas. Sempre era unha cousa que había ilusións cos outros e tal a cual, sempre había moral, sempre había unha moral de todos, tranquilidade, todos unha amistad. Bueno, aquilo, ao mellor víamos chegábamos ás 5 da mañán, que andábamos moito por aí arriba, por Santiago, por Iba Santiago, por Ourense, recorremos moito, por moitos sitios. E entonces, claro, chegábamos, ao mellor xa non viñamos chegábamos dunha festa e xa non viñamos á casa. Ao mellor xa tiñamos que coller para outra que non nos daba tempo. E, bueno, foi pesado ao mesmo tempo, porque era moi seguido. Traballábase moito. Bueno, pero Alsirio tuvo uns conocimientos moi grandes de que cando estuvo na banda militar, co capitán Carré, deronlle composición, como o tío dele era cura e tiña unhas probabilidades de estudiar no conservatorio, entonces el sacou uns estudios moi grandes. Pero claro, non podemos chegar a esa altura. Pero eu teño este recuerdo moi grande que meu tío Eleodoro, o que tocaba a trompeta, non pudo estudiar. Pero se estudiara, se tuvera unha oportunidade de estudiar como estudiou o Alsirio, quizás se fora un gran músico. Unha anécdota de cando a Guerra de España, a banda de Bayona fixeron, porque morreron varios músicos na guerra. Entonces veo o director para aquí, tal Ventura Alar, apellidábase. O Alsirio ainda non estaba aquí na banda, estaba no regimiento. E fixose cargo da banda ese tal Ventura. E foron a Tebra a tocar, iban polo monte, claro. Non había carretera, Tebra era unha parroquia aislada total, non había carretera ni nada. Entonces, cando estaban chegando ao pueblo, ao poblado, mellor dito, estaban segando, estaban mallando os mallos, chamalle mallos, mallando o centero. Entonces, estaban chegando os músicos, tiñan que pasar pola finca xusto a cerguiña deles, e ponse un, aí veñen os gaiteiros. E dice outro, mazaille as costas. E dicía un de Bayona, non, finado o que chamaban Chanquiña, que tocaba o trombón. Damos volta, damos volta, que tiña moito medo. E dice un que tuvera na Legión, que era de Bayona. Que volta nin que centella, mentre non digan mira a Legión, todos pa diante. E pasaron, os outros espantados mirando para eles. E daquela iban a tocar víspera e día, en Tebra. E na víspera levábase como costumbre, a banda tiña que ir a tocar á iglesia, a facer as vísperas. Entón estaban con seus atos tocando na iglesia e tal, e os da mallada, os mallos ao lombo eran alá pa 8, os mallos ao lombo na porta da iglesia esperando a que salían. E claro, imagínate, cando saíron, eles que diciendo masalle as costas, e miramos todos os músicos con eso que menos, foi andando hacia o palco, subiron para o palco, e non pasou nada. Os músicos a tocar, e os dos mallos a emborracharse, que era o deles. Aí teño a historia esa, non? Teño unhas anécdotas moi bonitas que unha quizá desde do ano 36 ou do ano 40, sería do 40 ou algo así, cando esta banda de música aquí cambiaron os uniformes, as gorras facíanas en Barcelona, por aquí non había gorrería, entón tuvieron que pedir, entonces pedían o diámetro da cabeza e mandaban a nación. Pero hubo un aquí que tiña a gorra na casa e marcou polo aro da gorra e marcaba 85 centímetros. Entonces, cando chegou a medición a Barcelona, miraron que non podía ser. E entón mandaron unha carta dicindo es imposible que un hombre tenga unha cabeza tan grande.
Bueno, de meu abuelo, eso todo o mundo o sabe, porque meu abuelo era a música, para ele era dicir, vamos a ir a tocar, el xa 15 días antes xa lle estaba dando aceite ao clarinete, non sei, unha alegrías terribles, bueno. Marchaba a tocar e puxo o clarinete aí ao lado do Cabarón, o portal de aluminio que hai aí. Pero ali o viciño tiña un porco que andaba solto, o porco chamábase Nicolás. Andaban polos camiños. O porco cheirarlle o aceite do clarinete. E colleulle na boca. Colleu o clarinete e escapoulle o clarinete. E claro, el queríalle máis ao clarinete ca a miña abuela, vamos, que maldicía o clarinete, que o mato, que tomba, que me... Entonces a dueña, que era así un pouco, lle faltaba unha fervura, dixo, vai... Bueno, tanto ruido para un canelo. Diría a patiña. Tanto ruido para un canelo. Saludita, ¿no? Tanto barullo para un canelo. Así que bueno, meu abuelo era fantástico estar ao lado dele.